Durante a adolescencia hai algúns pais e moitas nais que sofren un verdadeiro tormento cada vez que as súas crianzas saen pola porta. Este vídeo está dedicado especialmente a esas persoas coa intención de que poidan levalo un pouquiño mellor. E que pasa con esas nais e eses pais? Cando o noso adolescente sai da casa, empézalles a funcionar a maquinaria interna. A imaxinación, que é ilimitada, elabora intrigas escuras e maléficas onde o noso fillo ou filla pásalle de todo, e todo malo malísimo. E empezamos a suar, o corazón bate fortemente, sentimos opresión no peito e un nó no estómago, e o tempo transcurre moi lentamente e fai máis longa a agonía. Sabemos que na adolescencia a rapazada fai cada vez máis vida fora e lonxe da familia. Está fora do noso control. E iso está ben, é parte necesaria para a socialización e desenvolvemento persoal de cada quen. Sabémolo, pero es que mal se pasa, é que non dou pensado de outra maneira. Mira que acontecen tantas cousas raras, e se atopan con algún indesexable e lles fai algo, e se collen o coche con calquera. Certamente a fatalidade existe, pero se o reflexionamos un pouco, non ten sentido pensar sempre nela. Porque cal é o beneficio de pensar así? Protexo mellor eu así ao meu fillo ou a miña filla? Síntome eu mellor? Ben, pois se non sirve para nada bo, podemos decidir centrarnos en algo máis productivo e, sobre todo, máis realista. O feito de que eu pense algo moitas veces non significa que sexa real nin que vai a selo, pero faime sufrir como se estivera a pasar. Isto recórdame unha nai que me dicía que vivía obsesionada con que podían secuestrarlle a filla. A filla xa pasaba dos 30. E eu pregunteille, e logo, cantas veces a secuestraron? Ningunha. Muller, pois seguramente pasen outros 30 anos en que a secuestren. O primeiro que vos diría é non te centres no lado escuro exclusivamente e aforrarás moito sufrimento inútil como desa nai. O segundo a facer, segue a traballar a túa relación co adolescente cando estés con el ou ela. Nais e pais somos unha referencia moi importante tamén nestas idades e o vínculo que teñamos feito dende a infancia acompañaralle alá onde vaya. Unha boa relación afectiva e protectora da saúde, sempre. Tamén algo altamente protector a día de hoxe é que o noso adolescente teña boas amizades, que lle inculquemos que están para pasalo ben, pero tamén para axudarse cando o precisen. Deste xeito, cuidaránse uns aos outros e é menos probable que se vexa só ou soa e que incorran en condutas moi arriscadas. Por outra banda, cando a túa rapaza ou rapaz saia, non deixes de facer o que tiñas previsto ti e céntrate nelo. Exercita a concentración no que teñes entre mans, sexa un traballo, unha conversa coa xente, un paseo. Iso axudará a manter a imaxinación en marxes axeitados e a non montar películas de terror. E, por outra banda, a independencia e autonomía que lle queremos dar aos rapaces e rapazas compatibilízase moi ben coa asunción de responsabilidades e con certo nivel de compromiso e de empatía cara a nós. Por exemplo, non lle imos pedir que estén a dar sinais de vida cada hora, pero sí podemos pedirlles que nos fagan saber cando chegan a determinado sitio, ou se van retrasar sobre o horario previsto, ou saber por quen estarán acompañados, deixando claro que o noso obxectivo non é entrometernos, pero sí ter certa tranquilidade. Na miña experiencia, as máis das veces, fillos e fillas asumen que son fonte de preocupación para nós e aceptan perfectamente este tipo de compromisos. E para rematar, non nos desgastemos en películas de terror que só están na nosa cabeza e disfrutemos dos momentos reais coa rapazada. Elas e eles agradeceránnolo. E lembrade que se non damos rebaixado o noso estado de tensión e ansiedade, sempre podemos pedir axuda externa ou profesional para lograr maior benestar.